Este domingo os galegos están chamados a mobilizarse en Santiago de Compostela para denunciar a situación da atención primaria. A plataforma So Sanidade Pública está detrás desta convocatoria que apoian BNG e PSOE. Bloque, PSOE, a plataforma So Sanidade e Partito están empeñados en trasladarlle inquedanza á población, trasladarlle medo, transmitir que vamos a desmontar a atención primaria. Creo que os estamos aquí demostrando que non é así. O Hospital de Montecelo estáse construindo, demostrando unha vez máis que eso non é así. E, bueno, eles están na súa teima política, están facendo campaña electoral, e, bueno, pois o tempo xulgará, como pasou en Vigo hai uns anos. O conselleiro de Sanidade volveu sinalar a falta de médicos de familia en toda España como motivo das carencias que sofre a atención primaria en Galicia e asegurou que a Xunta leva tempo traballando para paliar esta situación. A Xunta de Galicia maniféstase todos os días. Levamos moito tempo manifestándonos a favor da atención primaria e pedindo medidas para poder arranxar o problema que temos, insisto, en toda España de falta de especialistas de familia comunitaria. Algúns non se manifestan máis que algúns días, de xeito organizado e amparado cos partidos políticos. Non? Entre estas medidas para afrontar a falta de médicos está, segundo García Comesaña, a última proposta da Xunta, crear unha bolsa de facultativos voluntarios para cubrir as vacantes nos puntos de atención continuada. É unha medida que pasou onte co Consello da Xunta, ten algúns trámites administrativos e a partir de, dos vindeiros días estará disponible para que os médicos que queiran apuntarse a ese proceso se escriban nel e en canto teñamos os médicos suficientes para poder desenvolvela, pois se fará. Co cal, a esa medida concreta desa disponibilidade se aplicará pasado ese trámite administrativo no primeiro momento que podamos. Si pode ser a semana que ven, non será máis tarde. A día de hoxe, a área sanitaria de Pontevedra e os Salnés ten falta de 16 médicos en atención primaria, unha carencia que están axudando a paliar profesionais doutras áreas.